Cinsúa, no abanar do mar de Vigo, aprendín a saltar as ondas sen preguntar o camiño. Comecei a saltar murados alén do mar da lanzada e deixei atrás en medo todas as dores sanguíneas. Fun filla da marea cando me quixen secar, porque ti non estabas cando máis te precisaba. Percorrín sendeiros en busca da realidade, asfalto, terra, pedra, mergullei en moitos mares. Se o meu destino é deixar a xanela aberta, porque sempre nela entra vento frío do nordés. Dende o peito digo agora que o tempo xa pasou e que hoxe só preciso un corazón que bata por mí. Fun filla da marea cando me quixen secar, porque ti non estabas cando máis te precisaba. Alba Cid, quen me iba a dicir a min que íbamos a estar aquí tantos anos despois de coñecer aquela rapaciña con 17 anos en aulas de escrita creativa, que me iba a dicir a min que íbamos a estar aquí hoxe xuntas falando, analizando e, sobre todo, celebrando ese maravilloso Premio Nacional de Poesía Moza. Moitísimos parabéns, Alba. Nada, realmente un millón de grazas, para min é un placer real. Aínda dura a sorpresa, aínda dura a alegría, e penso que podemos, non sei, debullar moitas cousiñas desde esa rapaza adolescente que coñeciches ata este libro. Claro que sí. De feito, quería que comezásemos facendo un pouquiño de contexto, contextualizando un pouco os teus comezos e tamén contextualizando a época na que te diches a coñecer e a análise crítica de algún xeito daquela época. E é que, máis e máis co andar do tempo, aquela fórmula das xeracións, da denominación de xeración, vai agonizando de algún xeito, vaise facendo máis inestable, tanto en canto un contedor coincidente cos anos de publicación das óperas primas e un contedor que funcionou en parte, sí, como dispositivo promocional, quizáis, de alguna que outra xeración, pero que tamén tiña moito de confrontación, tamén tiña moito de
de ocultación de toda a diversidade, non? Que podía ser capaz de agachar. Ese modelo, co pasar dos anos, pois cada vez funciona menos, faise perentorio pois utilizar outras maneiras, outras fórmulas de análise das xeracións. Iso por unha banda, e pola outra tamén non estamos xa en tempos nos que a entrada no sistema literario veña dictada pola publicación dun primeiro libro individual en formato papel. Eso xa é outra fórmula que se vai ir abandonando. O teu nome, de feito, xa levaba aboiando, de alguma maneira, na comunidade poética, na comunidade literaria, dende uns anos atrás, aínda que aínda tardaches un tempo en decidirte a presentar un poemario, non? De seu. Eu queria te preguntar precisamente por aqueles inicios, aqueles anos de comezos, cales eran os teus ambientes literarios, con quen estabas en contacto, cales eran os teus referentes e por que te tardaches así, te tomaches un tempo en decidirte a presentar un poemario. Pois ben, penso que para falar de todo isto sería moi importante ou resultaríame moi extraño non remitirme realmente a nenez, no? Ou a primeira infancia, porque teño a sensación de que sen ser unha lectora real, unha lectora como fun, lín, debuxei, escribín moito sendo nena, e iso marcoume de alguna maneira. Sempre, non, o feito da lectura está aí, non? Está aí cada vez que intento pensar as orixes, está como algo que, en fin, non podemos pasar por riba del de calquera maneira. Entón, tiven a sorte de, digamos, de ter, non, a descoberta da lectura na casa, por así dicir, de chegar pronto aos libros. Tamén tiven a sorte de me cruzar polo camiño con, en fin, con profesoras, con profesores que sí que me animaron a comezar a presentar relatos, debuxos a diferentes certames, e iso é algo que a día de hoxe, co tempo visto en contexto, penso que sí que nos marcou a moitos, digamos, dunha determinada época, non? Ou a moitos nenos, nenas dos 90, por así dicir, e incluso un pouquiño antes, marcounos ben. Por exemplo, non? Penso en certames como podían ser o certame, para min, un certame super importante fora o certame de redacción de Coca-Cola, polo que tiña de aventura, polo que tiña de experiencia, non? De golpe marchar a Sudáfrica con 11 persoas máis, con 11 rapazas e rapaces de todo o estado, pero tamén cousas como, non sei, o Francisco Añón de Outes, os Minerva, todo iso, de alguna maneira, ia colocando certas balizas, ia facéndote coincidir, non? Con persoas da tua idade, pero tamén moitas veces con escritoras, con escritores. Penso, por exemplo, eu coñecera a Manuel Vilanova como mantedor dos Minerva, coñecera tamén a Eduardo Estévez e a Rafa Villar nos Tilos, nun certame moi pequeniño, pasei, efectivamente, por un obradoiro de escrita contigo, non sei, todo iso sí que contribúe de alguna maneira a comezar unha especie de socialización literaria, por así dicir, e a chegar a autoras, a chegar a lecturas ás que de outra maneira sería moi difícil chegar, non? Entón, iso estaba aí, eses inicios están aí, e a universidade, o paso á universidade, o atoparse desde o primeiro día, non? Non sei, con persoas tan brillantes como foron Franco Ortegoso, a quen coñecín no meu primeiro literal día en filoloxía, e logo un pouquiño máis tarde a Ismael Ramos, non? Todo iso é certo que dese magma penso que saíron moitas cousas, ou que saiu incluso unha, en fin, unha peregrinaxe de lecturas que de outro xeito non tería saído, non? Igual que dos obradoiros saen, por suposto. Iso estaba aí, entón, ben, ese inicio co repouso da lectura, de maneira moi libre, tamén co debuxo, que non deixa de ser outra maneira de ler o mundo, non? E de representalo, logo os certames, e posteriormente, diría, ese momento no que nos abrimos, non? E comezamos a coñecer xente, non? A xente que fai cousas semellantes. Entón, hai outro aspecto moi interesante, moi curioso, que é iso que me comentabas de por que demorarse, non? Ou por que o Atlas se demorou. E creo que precisamente desde o momento en que comezas a socializar
por así dicir, literariamente, ou en que comezas a recitar públicamente, comezas a publicar en revistas, aí estiveron, non sei, por exemplo, Dorna, non? Na que logo acabei implicada de outra maneira. Hai unha certa ansia que o mellor sí que pode estar noutros perfís, ou se non tes todo iso, tal vez esa certa ansia estea máis presente. Pero hai unha certa ansia que se calma cando pasas, digamos, por todo ese circuito. E eu tamén tiven sempre a sensación de que no mundo no que estamos, publicar un primeiro libro individual non era tan importante, non? Que os diálogos establecíanse igual, que nos liamos igual, non? Que eu lía a xente que me interesaba, pero que esas persoas tamén chegaban a lerme. Entón, tampouco quixen forzar os tempos, nin, non sei, acabar de apurar, non? Ese primeiro libro individual, seguramente porque esa ansia non existía. Dende ese punto de vista, e sobre todo, ao mellor coa óptica de hoxe, na que ás veces se nos pide unha especie de, en fin, constante produción, non? Ou constante visibilidade. Supoño que o Atlas pois, non xogou para nada por aí. Foi un libro que saiu cando decidín que saíse de algún xeito, que acolleu moitísimos antollos tamén, non? Moitísimas, non sei, pequenas homenaxes que eu quería que estivesen aí e que non se apurou. Así foi. Se comentábamos que se facía preciso empregar outras ferramentas críticas máis alá das clásicas xeracións, semella que ao falarmos dun libro precisamente como Atlas, pois podería parecer que tivese aínda máis sentido falar da posibilidade de trazar cartografías, non? Que de algún xeito te vinculasen coa historia poética galega recente. Unha especie de itinerarios, mesmo transxeracionais, non? Que fosen capaces de situarte un pouco. Ti serías capaz de bosquexarnos en que puntos iría recalando esa túa xenealoxía persoal? O certo é que non é doado. Penso que para ningunha das rapazas e dos rapaces que medramos lendo poesía dos 80 e poesía dos 90 galega, algo que vexo a día de hoxe e que vexo con moita claridade, sobre todo canto máis tempo pasa, máis contactos ao mellor tes con xente que procede doutras tradicións poéticas, é que sí temos que agradecer dunha maneira moi evidente estarmos realmente imbricadas nunha tradición rupturista. Iso é algo que se ve ben co tempo. Entón, diría, fitos, seguramente, fitos nese camiño, fose a lectura do Con pólvora e magnolias de Ferrín, a lectura de Pexegueiro, a lectura de moitas das mulleres dos 90, tamén, seguramente, a lectura de Chus Pato un pouquiño máis tarde. Entón, iso en canto ao que ten que ver co camiño na tradición poética galega. Logo iso foi abríndose tamén aos poucos, ao mellor aí foron chegando xa voces da península, como podía ser Gamoneda, tamén na adolescencia, ou como podía ser Pizarnik, nese paso cara á universidade, diría Alejandra Pizarnik. Tamén poderíamos falar, non? Pero supoño que faremos logo tamén unha reflexión neste sentido de que acontece fora, non? Que poetas de fora chegaron a min e ata que punto iso tivo un peso real. Parte desta xenealoxía, entón, sería unha xenealoxía, sen dúbida, que bebe desa tradición de ruptura galega, mas ás veces tamén me doe un pouquiño que nos cinxamos, por así dicir, a parte literaria, porque precisamente coido que o Atlas xoga moito con iso, xoga dende a dedicatoria, xoga a abrirse ou xoga a facer homenaxes a persoas que a min, desde o mundo da plástica, como pode ser Seoane ou como pode ser Paul Klee, George O'Keeffe, por exemplo, ou dende o mundo da fotografía, me ensinaron a ver, non? Ao mellor da mesma maneira que me ensinou a ver a lectura de poetas. Falaremos de todo iso, de todas esas influencias literarias que non son propiamente literarias, pero lembrando agora toda esa xenealoxía que acaba desaugando nos teus propios poemas, creo que a mellor maneira de testalo sería escoitándote ler algúns dos poemas de Atlas, Alba. Ben, vou ler o inicio de Cartas de navegación polinesias. En algures alguén viaxa furiosamente cara a ti, a unha velocidade impensável, non o sentes? Mira, viaxa día e noite, cruzando treboadas de neve,
a calor de milimias, saltos de auga, canóns, pero saberá onde atoparte? Poderá recoñecerte cando te vexa e darche o que trae para ti? 1. O tempo dispón os corpos. Cando aprenderemos que todas as cousas se desprazan? As dunas e as algas, a adoración entre iguais, os continentes en cada xornada de traballo das estrelas. Fora do noso campo visual, en completo silencio, fúndanse illas coralíferas. 2. O navegante é capaz de calibrar as correntes do océano dentro do corpo. Apenas un tremor na raíz da espiña dorsal, o aceno dun misto cando prende. O navegante pode dobrarse na proa da súa canoa e apreciar, corpo a corpo, as vibracións do navío. Coa mesma sutileza, tap, tap, dos dedos sobre un ábaco. 3. É esta arte un modo de transmitir un saber ou de ocultalo? En terra firme, as mans dos mariños polinesios confeccionan cartas de navegación, tramas, escollen fitas de coco e nervaduras de plantas a modo de correntes mariñas, moedas e cunchas a modo de illas, fíos, coral, os arrecifes non figuran. Da súa habilidade resulta algo que só pode lerse co tacto e que só interpretará correctamente que no creou. Ben, falábamos antes da túa falta de urxencia polo formato libro, vamos dicir, non? Que de feito é un fenómeno bastante novo na literatura galega, pero tamén un fenómeno moi da vosa época, non? Iso de que a entrada no sistema literario e tamén o aparato lexitimador vai descentralizarse de algún xeito, non vai pasar necesariamente polo formato libro, non? Eu tamén diría que un dos grandes fitos do contexto histórico no que vos dades a coñecer, a carón, evidentemente, da grave crise económica, vai ser a expansión da rede de redes. Internet vai vos dar un rico acceso a moitísima información respecto a varias cousas. Por unha banda, a outras tradicións literarias, dende logo, pero tamén a outras linguaxes expresivas, como as que debes de comentar, non relacionadas ca tecnoloxía, pero non só. Tedes un polifacético interese e apertura a outros contactos de outra natureza, está tamén toda a horizontalidade, non? E a diversidade deses materiais culturais que consumides, todo iso creo que vai acender os motores de busca comunicativa en vos, non? Penso de veras que algunhas das maiores innovacións deste primeiro cuarto de século non van operar se cadra tanto en terreos das temáticas ou dos estilos, senón se cadra máis na canle, no soporte, non? Na busca de soportes alternativos, pois entendendo ademais que é hora de renovalos, de repensalos e de repensar tamén todos os valores que eses soportes mobilizan, non? Con esta enorme capacidade de hibridación, creo que vades a facer unha procura na que, ademais, xusto as poetas mulleres van a ter unha exploración moi fecunda, se cadra tamén porque os xéneros literarios non deixan de ser tradicións discursivas que significan dispositivos de poder e tamén a opción de subvertelos pinta un horizonte emancipador para moitos de vós, pero, bueno, sobre todo, especialmente, se me permite, para suxeitos en resistencia dobremente, non? Como podedes ser as escritoras galegas. Para ti, que crees que é o que te levou a canalizar toda a túa expresividade a través deses nódulos de imaxe, tecnoloxía, palabra, non? Todas esas prácticas sutilmente poéticas de fusión verbo-visual, podíamos dicir, asentadas na pantalla, como son os Instagrams, aquelas cadernos de viaxe, os Tumblr, todos estes formatos que ti exploraches con tan bo rendemento expresivo. Pois seguramente deberíamos partir de que eu concibo e coido que boa parte da xente que me rodeaba, non?
neses nenos dos 90 e nenas dos 90 que de repente vivimos o acceso, de golpe temos o acceso a internet. Concibo como algo moi natural e isto teño comentado ás veces que para min internet, en certo modo, non deixa de ser un espazo máis de busca ou de encontro con moitísimas cousas. É un espazo que, no fondo, tampouco é tan diferente, enténdaseme ben, do espazo dunha libraría, dunha biblioteca física, non? En moitos sentidos non é tan diferente. Entón, internet tenme dado moito no que ten que ver con chegar a outras disciplinas artísticas, tal vez, con explorar contextos que nos quedan moi lonxe, con realmente tamén trabar amizades ou trabar conversas que de outra maneira sería realmente complicado trabar. Entón, iso por unha banda, e logo, por outra banda, seguramente estaría a miña propia concepción do traballo poético, que non deixa de ser un proceso moi ramificado, e que como proceso ramificado que ten moito que ver con certas imantacións, por así dicir, con certos entusiasmos, con certas mesmo obsesións pasaxeiras que acaban permitíndome ler ou permitíndome transparentar moitas outras cuestións. Iso todo está aí. Entón, falando máis sobre a propia imaxe, sobre por que introducir imaxes ou por que dialogar o mellor con materiais moi variados no propio poema, penso que termar, por así dicir, das imaxes na súa complexidade e na súa impureza é algo importante. É dicir, cantas cousas nos pode contar un grabado, por que nos interpelan aínda a día de hoxe as imaxes, as representacións, os debuxos realmente, duns eclipses, duns astros que están a mirarse e que coloco no inicio e no final do libro e que ademais están a mirarse nun códice do século XVI. Como chega iso a nós? Que somos capaces de ler nesas representacións e tamén como todo iso, no fondo, transparenta moitísimo máis as eclipses. Son tamén, desde a súa propia etimoloxía, unha especie de momento de abandono, de momento de desaparición, e iso ten moito que ver, para min, con esa concepción da escrita como un certo proceso de comprensión moi autónomo, un deixarse levar. Ás veces pregúntome se pode haber obra de arte sen obsesión, por pasaxeira que sexa. Entón, a imaxe entra por forza, por natureza propia. Ás veces tamén preguntaríame por que imos evitar introducir a imaxe como unha parte máis dos poemas, cousa que no Atlas moitas veces o é, cando nos dá moito, cando nos libera de certa ansiedade descritiva e cando, no fondo, non teríamos por que facer un poema dun modo moi diferente a como facemos outros obxectos. Entón, todo iso está aí e todo iso penso que conflúe neste interese, Yolanda. De todos os xeitos, Alba, e sempre recalcando o potente axente dinamizador da literatura galega en xeral, que, dende logo, segue a ser a poesía, hai que dicir que na vosa época, eu creo que a graza está en que os formatos máis tradicionais e os digitais experimentan como fluxos de ida e volta, como de dobre sentido. Isto vai conferindo un marco moi dinámico para a poesía, como se fose unha paisaxe viva, polimórfica e en constante movimento, a dunha poesía multifuncional e inestable que non evita entrar en contacto con códigos de significación non verbal, como viñamos dicindo, e é que os poemas non rematan nos libros, sino que saltan fora da páxina e amplían todo o seu radio de acción intentando procurar novas formas de relacionarse ca comunidade. Deste xeito, amplíanse os contidos do poema a base de glosalos, de matizalos, de contrastalos, de ilustralos ou de completalos. E cal é o botín de tan heroica exploración máis alá da convención do libro? Eu quero pensar que novos públicos para a escrita. Non sei se hai algo disto en como se fraguou o propio libro do Atlas, porque ás veces parece como se el quixese ser unha especie de concreción de todos estes
propios procesos como os que acabo de falar, non? Estes fluxos de saberes, de descubrimentos, de comparativas, de capacidade relacional, de exploracións de ida e volta, de microuniversos historiográficos, de sorprendentes cruces de camiños, a veces inéditos, todos eles cartografados nun artefacto chamado libro de poemas. Coido que sí, coido que hai moito diso. Penso que che vou contestar tirando dunha cita de algo que lle escoitara, coido que nunha entrevista, hai tempo a Servando Rocha, o editor de La Felguera, esa editora tan peculiar, que realmente era unha cita de Ezra Pound que dicía algo así como que a persoa que lee debería estar intensamente viva, non? Que cada libro debería de ser unha especie de bola de lume nas súas mans, non? E isto a calquera persoa que comparta, por así dicir, o noso contexto cultural, cando menos dos 80-90 cara adiante, case nos leva a esas bolas, non? De dragón, do Dragon Ball, a posibilidade de que xuntando todo iso, de alguna maneira, aparece unha enerxía distinta, non? Ou se imanten cousas ben diferentes. Entón, coido que o Atlas xoga moito a iso, xoga moito a facer confluir eses fluxos. Para min e tamén, penso así agora, con un pouquiño de tempo, agora que vai un ano da publicación, unha especie de percorrido polo que se pode ler e polo que non se pode ler no mundo, non? Polos afectos, polas historias, e ás veces, aínda que tamén sexa un libro que está como cheo de traballos invisibles, a vez que está cheo de homenaxes, penso que bastante visibles, é un libro que confía moito no poder dos obxectos, non? Ou no poder de reparar en determinada práctica cultural que nos queda moi lonxe, colocar determinado obxecto do que non sabemos nada e intentar lernos a través dese obxecto. Entón, todo iso, para min, certamente forma parte do Atlas, da mesma maneira que forma parte, digamos, unha concepción da historia bastante aberta ou bastante dinámica, non? Coido que na nosa xeración xa vemos a historia como algo propiamente contraditorio. As historias das que deberíamos apropiarnos nunca son pacíficas, as historias dos obxectos tampouco, as nosas tampouco, e todo iso, de alguna maneira, coido que conflúe nos poemas e conflúe, ademais, con moitísimos outros materiais. Ten, ademais, Yolanda, isto moito que ver con como se xesta, para min, o poema ou como se xestou o Atlas. Os poemas saíron máis ben de intuicións, de fulgores, non? De moi diferentes saberes e moi diferentes materiais que ían permitíndome reparar ao mellor en teimas pendentes, non? Moitas veces en teimas pendentes, outras veces non exactamente iso, e ao final todo iso asentaba na miña mente, acababa por transparentarse, por mancharse, por confluir, e producíase un tira e afrouxa entre o lido, non? Entre o aprendido e o puramente ficcional. Entón, coido que nesa urdime, nese xeito de facer coincidir, reside parte do sentido do Atlas. Creo que non hai mellor maneira de que podamos catalo, probalo, que a través dun dos poemas dese fascinante libro. Ben, lerei o inicio da emborcadura do mundo. Onde antes os cabelos, como a madeira vencida sobre as augas, unha nena traba por última vez a mazá. Brancura da carne central, caixa chinesa das sementes, horizonte. A mesma nena érguese, flexiona levemente os xeonllos, guinda o carozo desde a cima dos cantís á praia. Ensináronos a escondelo ante os iguais, como se en vez dun músculo fose un vestixo cálcico, oso de sepia, unha defensa, arca milenaria, pero o corazón é máis ben un porto humilde aos pés do mar do norte que vive en exclusiva da pesca e salgadura de arenque. Vencellámonos a varias persoas a un tempo porque con cada unha delas a festa sucédese de novo. Non escatimamos nada, como nas mellores casas, afán, manxares, cólera, enchemos os pulmóns, abrimos as contras, corriximos. O corazón fai acumulación de bens. Podería ser Ptolomeo III mandando copiar os libros de cada nave que atraca
en Alexandría. Dicíamos que a túa poesía demostra estar moi aberta pois, ao elemento popular tecnolóxico e que trata de derrubar esas fronteiras creando produtos multiartísticos enormemente estimulantes. Pero non só iso, a túa poesía contamínase de vida e de mundo, de moitísimo mundo, non? Aínda que ese mundo sexa sempre filtrado a través do teu prisma tan persoal, non? Porque creo que si Lupe Gómez decía que a muller era un cristal atravesado por unha patria, Alba Cid sería un cristal atravesado por un mundo e ese cristal ademais sería un prisma, non? Un prisma que reflicte moitísimas imaxes, un prisma ademais preciosista, delicado até a maior sutileza, inzado dunha repletísima bagaxe de referencias cultas, como multifacetados vasos comunicantes entre diferentes fluxos de información, tradicións, narrativas históricas e disciplinas. Non só iso, como é moi frecuente na túa promoción poética, e penso en compañeiros teus como Gonzalo Hermo, como Ismael Ramos, como Lara do Pazo, tedes unha altísima formación. Bueno, no teu caso tes 3 licenciaturas, un mestrado, estás doutorándote, falas 7 idiomas, aparte de outras inquedanzas persoais túas, habilidades, etc. Non debes de ser o caso máis alto da literatura galega canto a formación, non? Ademais, tes un contacto coa cultura audiovisual moi estreito, coa tecnoloxía, estás ben conectada, viaxas. Mais se xa outra característica en xeral do voso grupo xa era pois un coñecemento de tradicións literarias foráneas, debo dicir que abondo superior aos anteriores, o teu caso é paradigmático, non? Tes unhas enormes lecturas, permaneces ao día de tradicións literarias estranxeiras. Que prácticas poéticas de fora pensas ti que son as que máis te representan, desde logo as que segues con máis atención, Alba? Ben, fuches xenerosa demais con todo o anterior, diso estou segura. Eu diría que sobre todo o que busco, cando me deteño a ler alguén, busco algo así como acceso a unha cosmovisión distinta e busco de alguna maneira un certo estralo, non? Había por aí un verso de John Ashbery que dicía algo así como que cando leo necesito atopar un certo estralo, unha certa resistencia, non? Entón a min iso, ese componente, o xogo tal vez, a sorpresa e a sensación de estar a aterrar nunha mente que é ben diferente da miña é algo que me fascina de verdade. Así que, non sei, por colocar algunhas balizas, por colocar así como puntiños nese camiño, diría que o mellor, unha das voces que máis me interesa ou me interesou foi a da modernista Marianne Moore, sí? A norteamericana, que realmente era alguén formada en bioloxía, con moitísimo interese tamén na medicina, e que ten unha ollada sobre o natural, sobre a natureza, realmente sorprendente, que consegue contarche como se traballa unha canteira, non? Ou que acontece cun pangolín dunha maneira que non ningunha outra poeta o mellor, non? Accedería a contarche. Ademais, a súa postura no seu momento, a súa modernidade foron ben sorprendentes vindo do realismo do que viñan. Tamén, por facer así como un puntiño en Centro Europa, diría que algunhas outras voces que foron realmente híbridas e realmente dispersas, porque é un caso de escritor disperso onde os haxa, diría Elías Canetti. A min, Más e Poder, ese libro que non sabemos moi ben aínda se ensaio, se un traballo, un estudo, un libro no que el toma o concepto de masa e decide ver como se moven esas masas, que acontece coas masas e realmente acaba contándonos a historia do poder ou acaba suxeitando, acaba termándolle do pulso a todo o século XX. É un libro que me fascina e me fascinou sempre. É alguén que deixou infinitas notas porque tiña cento e pico proxectos, pero Más e Poder ocupoulle 30 anos. Entón as cousas houbo que pautalas doutros xeitos. E logo, sería innegable tamén que a escola norteamericana me influiu moito. John Ashbery é un deses poetas aos que volvo sempre e que leo con moitísimo prazer real.
E del gústame a súa originalidade, a súa imprevisibilidade, técnicamente tamén a velocidade a que fluctúan as voces nel. É como de alguna maneira consegue facerse cargo da modernidade ou facerse cargo do día a día do noso século, ao mellor sen reparar en grandes momentos históricos, pero recoller un magma de voces dunha maneira realmente espectacular. Ese balbordo, non, de multiplicidades. Tirando un poquinho máis do fío desde Ashbery, chegaríamos para min a Anne Carson, que me influiu ben moito, por intensamente intelixente, por vir do mundo, ser helenista, non? E conseguir, no fondo, facer libros enormemente libres, transparentar un mundo, en fin, un montón de cousas diferentes, xogar con moitísimos xéneros, traducir, tamén foi sempre unha traductora moi ben considerada. Entón, supoño que esas serían parte das balizas. Interésanme tamén moitos contemporáneos, o mellor na península, o que pode facer xente como Juan Andrés García Román, como Unai Velasco, como Berta García Faet. En Portugal, desde Herberto Helder, hoxe, tirando un poquinho do fío, ao mellor ata Tatiana Falla, que considero o mellor unha das voces máis sorprendentes, poliédricas e intensas, e a quen tuve a enorme sorte de poder chamar amiga por atopala en Oxford. Estamos a falar na túa poesía da superposición de elementos discursivos de natureza diversa, non? Todo tipo de discursos, como decía, a etimoloxía, a historia natural, a xeografía, a memoria. Algo diso, en parte, podería lembrar de algún xeito a Chuspato, pero ao mesmo tempo sinto que tanto o procesamento como o ton resultan ben distintos. Tamén me leva iso a pensar en que, claro, vese que desbotas a clásica asociación de suxeito lírico ou voz que fala no poema co suxeito autoral, co teu eu así autobiográfico de erdo tan romántico. E así e todo, non me parece que a túa poesía puidésemos calificala de non lírica, que como se lle adoita chamar a este tipo de propostas, non? A voz que fala no poema abandona ese esquema actoral tan simple dun eu que fala un ti, madura moitísimo, creo que gañando capas, gañando matices, planos, variacións, si dende unha consciencia do carácter ficcional do poema, non? Pero ao mesmo tempo sinto que a toda a elocución lle rodea unha fonda emoción e que a subxectividade é fondamente propia. De algún xeito penso que os poetas e as poetas da túa promoción, en contraste se cadra con algunhas outras, é certo que demostran un notable desinterese polo eu, por un eu así moi rechamante na voz que fala no poema, foxen das subxectividades tan autorreferenciais, pero a vez toman a poesía como unha linguaxe que é capaz de, a través dunha ficción, resultar enormemente honesta. Como crees ti que se configura no Atlas ese esquema voz-autoría e dende que posición fala esa voz que fala nos poemas de Alba? Pois penso que realmente a clave reside nesa ficcionalización que ves de citar, Yolanda. Porque para min reside máis ben no tira e afrouxa, digamos, nesa especie de engalar, non? De tomar voo e de golpe aterrar, de voar e baixar, non? Entre a pura ficcionalización e a emoción. Efectivamente, si é algo que podería transparentarse, que podería verse en máis poetas, digamos, da miña altura. Tamén hai algo curioso, colocar como primeiro poema esa historia apócrifa dos tulipáns, que máis dunha vez contei que tal vez sexa o poema máis antigo dos que aparecen, fai que se debuxe unha pequena protagonista nese poema, non? É algo case tenro, foi un xogo un pouquiño tenro, hai unha pequena occidental que di que desconfía, non? Da historia que lle contaron, da historia dos homes, e confía máis na historia das palabras. Entón, esa protagonista é certo que logo muta, logo ábrese a moitas outras presenzas, non? Desa mesma raíz que poboan o libro. Por exemplo, un poema como da emborcadura do mundo, do que liamos un anaquiño, nalgún momento introduce en cursiva, introduce como discurso directo, como se fose realmente as palabras dunha persoa, non sabemos cal, fragmentos de Elías Canetti,
aí polo medio, non? Entón, sí que hai un xogo de voces, sí que me considero ben lonxe, non, da necesidade, por así dicir, de, en fin, de aterme a un eu lírico ben coñecido, a un eu monolítico, un eu ben claro. Dicía tamén Carson algo así como que os poetas, as poetas, eran elusivas coa verdade, pero tamén porque a verdade é sempre multifacetada, non? Isto, ademais, podería entenderse dunha maneira ben curiosa se miramos cara ao mundo norteamericano, cara á tradición norteamericana, onde houbo grandes debates en canto á poesía confesional dos anos 50, etc. E logo saiu por aí, saiu unha etiqueta seguramente máis interesante, que era do posconfesional, que era algo así como a asunción dun eu, non? Que era consciente, en fin, da súa relativa pouca importancia no mundo ou da necesidade de abrir camiño a outras voces. Entón, considero que tal vez esas etiquetaxes, tal vez ese xogo doutra maneira co suxeito, saber que o suxeito é valioso, pero que pode dar lugar a un magma real de voces, é algo ben interesante, ou que poderíamos, ao mellor, cuestionarnos, preguntar como se construen efectos de verdade no texto, por que, non? Por que consideramos, por que algo nos toca e parece que nos emociona, ou por que consideramos certas cousas verdade, autenticidade poética e outras non. E hai, Alba, na tua poesía, eu creo que unha voz que fala dende un corpo. É dicir, eu creo que na túa promoción poética hai un regreso ao corpo, a tematización do corpo vai volver cunha forza inusitada, non? Pois aquela temática que tanto parecía, pois, por exemplo, na xeración dos 90, agora vai a volver con forza, pero un corpo radicalmente distinto, non é nin a metade de carnal ou sensorial, sensual, sino moitísimo máis conceptual e político, non? Penso, ademais, que hai unha contención do aparato retórico, hai unha depuración de todo elemento relacionado con calquera patetismo ou grandilocuencia ou ampulosidade. Tamén me atrevería a ver unha grande desconfianza da posmodernidade, unha exixente ambición creativa da man dunha vocación moi cosmopolita con respecto a ese lector ideal que procurades, unha responsabilidade co tempo histórico e tamén co territorio en contacto permanente co mundo, como dicíamos, o emprego de riquísimas referencias cultas, dende logo integradas xa con abondo menos erudición do que funcionalidade, e esa funcionalidade apunta cara á creación de imaxes, o diálogo intercultural, pero non sei con cales deses trazos que adoita asociar a ti a crítica te sintes un pouco máis identificada e cales non te representan para nada. Polo menos cales serían as vocacións que hai na túa poesía que máis te gustaría que apelasen á lectora ou lector. Pois se houvese que escoller únicamente unha, diría que seguramente a vocación de liberdade que tiña o Atlas, pero que tamén teñen os poemas, non? A vocación de liberdade, tamén o xogo, como partindo seguramente de momentos, non, de recollemento, de momentos de traballo, de pugna, porque sempre existe, non? Esa loita, digamos, no momento da creación, esa atención, esa especie de silencio no proceso de comprensión e no que o propio texto vai abrindo, non? Como acontece tantas veces no ensaio, esa especie de non saber o que penso ata que vou escribindo, non? E remato de escribilo. Iso gustaríame que perdurase a vocación de liberdade do libro, e tamén me gustaría que perdurase esa idea de que se concibimos, porque coido que así o facemos, a poesía como unha especie de extrema da linguaxe, tamén pode selo, por que non, unha extrema entre linguaxes, non? Isto xa acontecía con Sebald, por exemplo, non? Ou con Pound, a posibilidade de introducir todo tipo de materiais. Se teñen un rendemento, se teñen un sentido, por que non imos facelo, non? Entón, reivindicar tamén iso, que o poema poida ser realmente unha extrema de linguaxes e un espazo, á vez, de xogo e de liberdade absoluta. Creo que a mellor maneira de rematar e ilustrar os teus comentarios, as túas ideas con a lectura dun último poema. Pois agradezoche un mundo, Yolanda,
a lectura atenta e un mundo tamén as memorias que me unen a ti. Coido que para finalizar vou ler un texto un pouquiño longo chamado Ucai da pesca con corvos mariños. O lago Erjai, literalmente mar da orella, pola feitura, queda fora do noso alcance. Tamén o río Nagara, na prefectura de Gifu. Pero con estes depósitos de auga doce compartimos os corvos mariños. Alí, Ucai, un método de pesca. Movemento primeiro. Unha barca de bambú esvara mansa sobre a auga estancada. Faino moi lentamente, porque asistimos ao espectáculo por medio de fotografías alleas, imaxes de profesionais e curiosos, imaxes de turistas que bourean detrás das balsas bebendo sake. Se accedésemos aos gravados do período Edo, veríamos lanternas penduradas das barcas. Os artistas recréanse no lume, de modo que os fachos parecen, finalmente, cabeleiras vikingas suspendidas sobre a auga. Acéndense para atraer os peixes, para que baile, por última vez, o alimento imperial. Movemento segundo. Por veces, na partida, o pescador coloca sobre os ombreiros unha cana de bambú, e San Miguel, coa balanza. En cada extremo da vara, un corvo mariño disposto ao traballo. Se acaso abanean, o movemento é imperceptible. Burlan todo o que criamos saber sobre o equilibrio, eríxense en representación da xustiza. Movemento terceiro. Para que as aves non traguen as pezas grandes, estreitanlles o pescozo cun lazo de cánabo. Movemento cuarto. O pescador rodea o peteiro da ave con ambas as mans e extrae o alimento, unha carpa, un peixe gato dourado, do inicio da súa gorxa. É necesaria firmeza e certa forza nas mans para o xesto. Ao cabo, subtraer sempre implica violencia, e supoño que se o fío de plata do Eclesiastés que une a alma ao corpo non lles estivese vedado aos animais miúdos, rompería, plin, antes de caer na cesta do pescado. A ave déixase facer, e a escena recórdanos un verso de Alfred Tennyson. Todo nos quitan. Movemento quinto. O verán imparte unha lección sobre a morte. Non erramos ao sobrepoñer a imaxe do pescador escuálido e a de San Miguel. Ambos administran os tempos, a virtude, teñen sitio no xuízo final e domean o lume. Poderían mesmo adiviñar a fortuna, dicir: aquí está a súa carta, señora, aquí as súas troitas. Perlas son o que antes foron os seus ollos, mire. Detido nas ribeiras, calquera pode distinguir o momento do regreso pola pose monumental das aves sobre as balsas. Os corpos mariños estarrícanse para secar e a súa envergadura de ás contribúe á edificación da noite. Na penumbra, a man teselada dun pantocrátor alcanza o pescozo da ave, xa liberado do anel, e a cariña. Movemento último. Na escena non queda crueza, só auga. Auga e cestos cheos. Unha superposición de escamas, as formas extrañas do amor e a vasalaxe. San Miguel, axustando a venda nos ollos da xustiza. Unha ave que come até saciarse. Cando as palabras se conxugan, se derivan con tanta fascinación, con tanto caleidoscopio, con tanta sensible intelixencia como a de Alba Cid, son capaces de crear novos mundos. Esos novos mundos merecían ser trazados en novos atlas, ser cartografados de novo en libros tan fascinantes como este. Moitísimos parabéns e moitas grazas, Alba. Grazas a ti, Yolanda. Pasamos por diante do colo da lúa, non nos detivemos no seu abanar. Falamos de política, falamos de injustizas, non cruzamos seu abanar.
os dous apaixonados na súa arenga individual. As palabras non responden, as palabras non resolven, son a excusa para non pusar. As palabras non responden, as palabras non resolven, son a excusa para non pusar. No colo da lúa. As palabras non responden, as palabras non resolven, son a excusa para non pusar. As palabras non responden, as palabras non resolven, son a excusa para non pusar. No colo da lúa. Escoito bater a miña voz, resoa, ensíname quen son, meus dedos percorren devagar os fíos do meu alento. Canto, escoito a miña voz, resoa en min como un misterio. A terra que un día me pariu entende estes sentimentos e canto alto para non pensar en ti, e toco alto para non pensar en ti, e canto maino para non pensar en ti, e toco maino para non pensar en ti. Cretino, non queres escuitar verdades que son lamentos